Moi boas a todas e a todos, eu son Dinaf e dou-vos a benvida unha vez máis a un vídeo de Galician Gamer. Vale, quería tratar unhas cousiñas antes de comezar. En primeiro lugar, que este mes houbo que priorizar gañar de tempo o calendario, así que é posible que vexades que o formato se resinte un pouco. Pido disculpas por adiantado por iso. En segundo lugar, un vídeo de Final Fantasy IV en pleno 2020 non creo que fose o que estaba desesperando. Pero para min foi o meu primeiro Final Fantasy, tive unha introducción un pouco serodia á saga, así que para min o proceso de xogar de novo a este xogo e pensar no que iba a dicir no vídeo pois foi un proceso importante. Cando rexogas un xogo que levas moito tempo sin xogar, habitualmente entras cunhas certas expectativas. E conforme avanzas na túa segunda visita, esas expectativas moitas veces non se axustan ao que estás experimentando agora, porque cando xogaches ese xogo por primeira vez eras unha persoa moi diferente e agora que tes outra perspectiva e outras vivencias, tes unha experiencia diferente. No meu caso, con Final Fantasy IV, cando eu o xoguei por primeira vez, tiña a impresión de que a historia era unha cousa incrible, que o tema musical do vilán sexa un órgano, pois tamén axuda bastante. E nesta segunda volta centreime en como o feito de non permitirche cambiar as clases dos personaxes nin os personaxes que conforman o teu grupo lle permite aos deseñadores de Final Fantasy IV centrarse no deseño de niveis. Con deseño de niveis refírome para entendernos a planificación dos aspectos xogables do nivel. Cousas do tipo cantos inimigos nos vamos a encontrar aquí, como se van a poder vencer eses inimigos, que ferramentas vamos a ter para vencelos, cousas dese estilo. E, sobre todo, quero facer fincapé en que implicacións teñen as decisións que se tomaron en concreto en Final Fantasy IV. Seguramente a miña explicación do que é o deseño de niveis pois é un pouco incompleta, pero vamos a facer unha concesión en pos dun vídeo un pouco máis curto. Durante os próximos 7 minutos vou a tratar de explicarvos cales foron os detalles que máis me chamaron a min a atención, dividindo o xogo en 3 partes. Unha primeira que se corresponde coas 4 primeiras horas de xogo, unha segunda que ocupa máis ou menos a mitade do xogo, e unha terceira que cubre as últimas horas de xogo e as últimas mazmorras. E sei que é un xogo que ten 29 anos, pero si vos preocupa que vai a soltar algún spoiler, non vos preocupedes porque tampouco vou entrar demasiado na historia. Así que, sin máis, comezamos. A parte a que lle quero dedicar máis tempo é a que vai, desde que comeza o xogo ata que te pasas o cuarto xefe. Durante estas 4 primeiras seccións hai unha serie de decisións de deseño que para min están pensadas para que nós como xogadores podamos experimentar co sistema, sobre todo coas mecánicas máis básicas e centrais. Fixados no primeiro nivel, por exemplo. Durante o primeiro nivel vamos a controlar un grupo formado por 2 guerreiros, e inda que cada un ten a súa propia especialidade, o seu funcionamento é relativamente sinxelo. Co cal temos tempo, temos unha mazmorra enteira para acostumarnos aos elementos do menú, da pantalla de combate e a exploración das mazmorras. Mentres non temos que preocuparnos de cousas como cantos puntos máxicos nos quedan. O xefe final desta zona é relativamente sinxelo. A estrategia que hai que seguir é atacar cando está na súa forma de dragón e parar de atacar cando está na súa forma de néboa. Non ten demasiada complicación, pero oblíganos a pensar que é o que está na pantalla antes de pulsar un botón. Non podemos pasarnos esa batalla se simplemente pulsamos atacar todo o rato sin ver o que hai na pantalla. Para a segunda zona perderemos a un dos nosos guerreiros, pero a cambio reclutaremos pronto a 2 personaxes máxicos, unha invocadora e un sabio. Normalmente cada mago está especializado nun tipo de maxia, maxia branca ou maxia negra, sendo maxia branca maxia curativa e maxia negra maxia ofensiva. Hai máis feitizos, pero os básicos son eses. Pero estes 2 primeiros magos teñen acceso ás maxias branca e negra de baixo nivel, tendo a oportunidade de, durante toda a mazmorra, ir probando como funcionan os distintos tipos de maxia e a que está asociado cada feitizo. Ademais, temos a curiosidade de saber cales son as diferencias entre os feitizos elementais básicos, darémonos conta de que a maior parte dos inimigos desta zona, incluído o propio xefe, son máis débiles ao feitizo de electricidade que ao feitizo de lume ou de xeo. E polo tanto, se temos esa curiosidade, o xogo recompensáranos facendo as batallas un pouco máis fáciles, porque estaremos facendo máis dano que un xogador que non estea usando esa información ao seu favor.
Ao pasar a seguinte zona, o xogo quitaranos o noso sabio pasará a darnos un bardo. Agora xa non temos 2 personaxes máxicos, só temos un, e polo tanto sería razoable pensar que vamos a reservar os puntos máxicos da maga para as curacións. Sorpresa, a mitad dos inimigos desta zona teñen resistencia aos ataques físicos, así que vai haber que atacalos coa maxia ofensiva. E ademais o bardo non fai demasiado dano, que se diga. Así que o xogo obriganos a rotar o rol de atacante principal entre o guerreiro e a maga. E favorece que lle deamos o rol de sanador ao bardo mediante o uso de obxectos. Ademais, o bardo ven cunha habilidade que permite que utilice pocións sobre todos os membros do grupo ao mesmo tempo, así que eso sempre é un plus. Pero, en caso de que fuxísemos de todos os inimigos resistentes aos golpes físicos ou tivésemos a paciencia de vencelos sen recurrir á maxia, o xogo ponnos diante a un xefe cunha estrutura bastante semellante á do primeiro. Neste caso, teremos que prestarlle atención á cor dos seus ollos. Se son brancos, atacaremos con maxia, e se son vermellos, atacaremos con golpes físicos. O cuarto xefe atópase na cima do Monte Hobbs, que é un monte que está plagado de zombies. Resulta que os inimigos non mortos reciben dano da maxia curativa. Así que para esta sección o xogo danos unha maga branca. Teño que admitir que conforme eu fixen esta segunda volta non me dou conta de que houvese algo que che indicase que os non mortos reciben dano da maxia curativa. Eu sei no, pero porque levo xa uns cantos anos xogando. Si estivese empezando a xogar a Final Fantasy, non sei se me tería dado conta nese punto do xogo. Pero bueno, en calquera caso, rematar o Monte Hobbs esperanos a batalla con Mama Bomb, e o que quero sinalar da batalla con Mama Bomb é o ataque kamikaze do final. O interesante deste ataque kamikaze que é probablemente o primeiro ataque no xogo que se pode cargar a un personaxe teu. Os guerreiros da parte de adiante non deberían ter tanto problema, e que se están baixos de vida igual se quedan bastante abanicando ou mortos, pero os personaxes da parte de atrás, que teñen bastante menos defensa, é moito máis fácil que morran. Así que é a primeira vez no xogo no que te plantexas que igual no canto de ter a vida ao máximo tes máis posibilidades de sobrevivir defendéndote. Resumindo, no primeiro nivel aprendimos a dinámica básica de xogo. Durante o segundo e o terceiro nivel aprendimos a manexarnos coa maxia ofensiva, e durante o cuarto nivel aprendimos máis cousas sobre a maxia branca e aprendimos tamén a defendernos. A partir de aquí, en máis ou menos hasta que cheguemos aos últimos niveis, a maior parte das situacións nas que nos atoparemos intentarán poñer a proba o noso dominio do combate. Creo que un dos casos máis claros é a cova do elfo escuro, na que tes que entrar sin equipo metálico. Durante esta zona, o teu paladín queda inutilizado como personaxe ofensivo, porque ten que atacar sin as súas armas metálicas, que son claramente as millores. Así que como o rol ofensivo cae fundamentalmente nas mans do teu monxe e do teu mago, o teu paladín vai ter que centrarse na súa faceta de curador. Tamén me parece bastante interesante a batalla contra as Irmás Magus, porque utilizan como mecánica de ataque un funcionamento bastante pouco intuitivo da maxia espello, pero eso xa mellor lo deixamos para outro día porque é un pouco longo de explicar. A zona final do xogo é sobre a que menos claro teño a miña opinión, porque hasta ese momento o xogo é bastante fluido. En xeral, é bastante máis útil replantexar a túa estrategia dentro da propia batalla que volver atrás para subir de nivel. Pero durante a mazmorra final deciden soltarche un montón de inimigos que poderían ser xefes de zonas anteriores e que desgastan muitísimo o grupo, así que seguramente solo para ter que avanzar na mazmorra final, para pasarte o xefe final, vas a ter que cortar o ritmo e volver atrás a subir de nivel dunha forma na que no resto do xogo non o tes que facer. Pódelo enfocar como que é a parte máis frouxa do xogo, ou pódelo enfocar como que é un desafío para que só os que millor controlan o combate cheguen hasta o final, eso xa depende de cada un. E ímolo ir deixando por aquí. Agardo que vos gustase o vídeo de hoxe. Eu honestamente podía estar falando moito máis tempo de Final Fantasy, pero prefiro manter as cousas máis ou menos centradas. Pasouvos algunha vez o que me pasou a min con Final Fantasy 4? Tedes algún xogo que vos gustase moito hai moitos anos, que despois ao rexogalo dixesedes isto que antes me gustaba moito, agora me dixe un pouco frío, e en cambio hai un montón de cousas que eu non me fixera e que agora me flipan? Leamos uns comentarios.
Pola miña parte nada máis. Vémonos o próximo mes.